Ola a toda a xente que traballa e estudia no CEIP Saco e Arce. Son Susa Herrera, son autora de libros, 7 libros de cancións infantís que están dedicadas aos animais. Teño a sorte de que sempre que quitei un libro novo fun ao voso cole a podelo presentar. Teño un recordo fantástico, estupendo, maravilloso da boa acollida que tiveron as miñas cancións. Por iso quería compartir con todos e todas vos este día que é un dos máis emocionantes do ano para min, que sempre gustoume moito ler dende que son pequena. Encántame os libros, pareceme que os libros dan a oportunidade de pensar, de coñecer, de soñar, de viaxar gratis, que son unha fonte de inspiración e de ledicia. Entón, só quero enviarvos unha aperta moi grande. Desexo que disfrutedes destes días, aínda que estemos todos e todas na casa, e que sexades felices. Viva os libros, sempre! Bicos!